Bueno, boa tarde a todas e a todos. Aquí estamos, 4 adolescentes de Negreira na Sala Capitol para falarvos de lingua e mocidade e de como comezamos a ser conscientes de que estábamos a tomar unha decisión moi, pero que moi importante. Bueno, e antes de comezar, vexo por aquí moitos profes de Isolía Mariños. A ver se cae un positivinho, que non dá traballo. Pero non viñamos desequipados, non pensedes. Traemos aquí unha folliña para que toda a xente firme, ali no recibidor, a ver se as convencemos. Jonathan, céntrateme que me te estás perdendo. Certo, certo. Veña, voume centrar. Alguén de vos pensou realmente en cal é a vosa lingua de identidade e porque é esa e non outra? Seguramente que sí, aínda que non vos deides de conta. E nós foi a raíz destes últimos 3 anos, cando participamos no Club de Debate da Lingua, cando comezamos a reflexionar e darnos conta da importancia que ten esa escolla e ese sentimento de pertenza a un pobo que esa escolla realiza. En realidade, éramos galegofalantes de forma natural e espontánea dende cativos, porque foi a lingua que nos transmitiron a casa. Somos persoas moi afortunadas e sabémolo. De feito, un día a profe de galego preguntou-nos que cal era a nosa lingua de identidade e por que era esa e non outra. E foi ese punto exacto onde comezamos a ser conscientes do que supón esa escolla a que nunca prestaramos gran atención. Seguramente esta pregunta non teña sentido ningún se lla fan a rapaza portuguesa da nosa idade. Síntese portuguesa e fala portugués, vía, punto, non xa hai máis voltas que darlle. Pero aquí, en Galiza, a cousa é moi, pero que moi diferente. Temos dúas linguas e non teñen a mesma consideración social, perdón, nin moito menos. A escolla lingüística dunha ou doutra trae consecuencias positivas e negativas. Pois agora que falas disto, Alba. Comecemos polas negativas para quitarlas de diante, non? Que é mellor quedar con un bo sabor de boca como que quedei co postre de antes, que non sabedes nada. Bueno, ben, para comezar, se escollemos ser galegofalantes, imos ter que apandar con unha serie de prexuízos lingüísticos que vivimos arrastrando dai uns séculos atrás. Tanto ten que a sociedade de hoxe en día sexa máis avanzada e teña máis información. A verdade é que eses prexuízos ven a ser algo así como as aplicacións preinstaladas do teléfono. Non me digades que nunca intentaches eliminar ese calendario tan precioso que trae o teléfono, Non hai maneira. Seguro que sabedes ao que nos estamos referindo, porque xa escoitastes. O galego só serve para falar entre nós, é unha lingua de xente paleta, de xente maior, só bruta e montuno. Sinto decilo, pero nós, hoxe todos, falamos galego e non somos a excepción que confirma a regra. É de súpeto, como se nos iluminase a cabeza, dámonos conta das mentiras e das medio-verdades que hai detrás de todo iso. Lembro que foi hai 2 anos baixo a tese de En galego hai un mundo de cousas boas. Cando fomos conscientes de termos como lusofonía, ou soubemos que temos dereitos lingüísticos recoñecidos e podemos exixilos cando pensemos que non son respectados. Sí, a verdade é que o da lusofonía foi toda unha descoberta, porque sempre che están con isto de ai, neniño, estudia castelán e inglés que che vai abrir moitas portas do mundo. Pero, e se quero ir pola porta de abaixo e ir cara a Lisboa, ou mellor, e se quero ir para a Copacabana. Que te me centres. O certo é que o castelán e o inglés abren portas, non volo vou a negar, pero o galego non xas pecha, abre xa outras moitas. Xa dixo mesmamente neste escenario Manuel Núñez Singala fai 2 anos, que debe de estar por aí, ou mellor. Escolle non escoller. E a realidade é que as únicas persoas que somos bilingües en Galiza somos nós, os galego falantes, ou non? Outro dos prexuízos que adoito temos que escoitar é que o galego é da aldea, de xente maior, que só bruta montuno. Pouco hai que podamos dicir fronte a unha opinión tan falta de verdade e tan clasista. Hoxe en día, a nosa lingua podemos estudala e empregala en todos os ámbitos lingüísticos. Ten recoñecemento internacional e unha produción a nivel cultural que a mantén nun nivel moi alto, nun momento histórico moi pouco favorable para as culturas non hexemónicas. Ademais, vamos a ver. Faledes castelán ou galego, a nosa fonética está aí, que non marcha. Ou nunca vichedes first dates. É para ver, É como ese orballo mío de fariñento. Cae e cae e non te decatas. Pero a casa chegas mollado como un pito, Eu, que personalmente vivo en Pesadoira, quero aproveitar esta ocasión pois para reivindicar o rural galego, que é o que nos dá a comida de hoxendía. É aquel que coida a nosa paisaxe. E tamén é aquel
que pois recupera os nosos montes de traxedias como a de fai unhas semanas. Se no rural non hai futuro, imos aviados, é. Como vedes, son moitos os prexuizos que rodean a escolla lingüística en Galiza, pero son moi fáciles, pero que moi, moi fáciles de desbotar un a un, porque carecen de total e absoluta base científica e de argumentación. E sentir vergoña polo propio é sentir vergoña dun mesmo. Bueno, pois agora que a miña compañeira Alba rematou coa parte negativa, vámonos poñer positivos con ser galego falantes, porque é a parte que realmente nos importa a nós. Pois ben, xa dixemos que nós somos bilingües, os galegofalantes me refiro, somos bilingües prácticamente dende que nacemos. A lingua propia ensinanola a familia. E o castelán xa está todo o resto, que si debuxos animados, que si música, que si prensa, que si escola. Por exemplo, que hai moitos factores máis. Sobre a escola xa vai falar despois o meu compañeiro Brais, pero... Te lita coa súa responsabilidade na perda de falantes, é? É como se tirásemos foguetes e non estou para. Por outra parte, as persoas galegofalantes temos a sorte de dispoñer dunha lingua nova, actual e que se adapta aos novos usos tecnolóxicos. Sobre isto, tamén aprendemos moito xa no núcleo de debate. Empresa, músicas, apps, xogos... Hai un mundo de cousas na nosa lingua e se non nos chega, sempre podemos reclamar máis. Así, facendo forza común, chegamos ao Twitter en galego, por exemplo. Reclamaría que o Instagram, pero como os adultos non lo estades a quitar porque non lo estades a quitar e nós estamos a fuxir, a próxima rede social que queredes, por favor, que teña opción en galego. Pero isto que dixo a miña compañeira depende de nós, de que saibamos o que queremos. É o único bo que ten o capitalismo. Con tal de ter a clientela contenta, fan o que faja falta. Pois nós estamos dispostos a pedir. Temos dereitos e somos consumidores. E vós, apuntádevos, que non tades aí para un sorteo de xamón que vai haber ao final, é... A lingua é unha das poucas cousas que nos fan diferentes nun mundo globalizado, no que vestimos igual, comemos o mesmo, escoitamos a mesma música e usamos as mesmas redes sociais. Que diferenza vedes entre estas tres fotos? Ningúnha aparente, non? Pois non estamos nós, noutra adolescentes italianos e na última madrileños. A única diferenza é que nós, aparte de ser máis guapos e xeitosos, é que usamos o galego e eles outra lingua. Ademais, non me digades que non mola sentirte diferente e especial. É algo característico de nós, dos adolescentes, ou non? Ben, se queres formar queres formar parte dun grupo, claro está. Pero ao mesmo tempo, queres ser un chisco distinto, destacar nalgo. E cando falo con xente que é de outros lugares, e lles digo que son de Galicia, algunhas rapaciñas piden malis en galego e mólalles. E a min, mólame que lles mole. Menos claro lobos caperucita, ando. Agora somos conscientes de que ser galego falantes é sentir que pertencemos a esta terra e que temos o dereito de transmitir a súa lingua, se non queres que desapareza. Temos conciencia colectiva. Comecei a falar galego grazas a meus pais, pero agora falo galego porque eu o decidín e porque sei o que significa. Mima, creo que os de Gadis xa teñen anuncio pastiano. Ah, e agora que me falastes de Gadis. Se alguén ve o jeiteiro do anuncio do ano 2008, que me chame, por favor. Creo que está por aí, eh? Mima, mellor macho. Bueno, centrémonos, Albacia, que te nos vas pola vía que non é. A ver, que queres que lle faga? Medrei. Os nunchis son de pedra, eu a miño, mi madriña coa miño. Bueno, certo é que Cristina Castaño tamén. Pero bueno, voume centrar. Si, sí, si, sí, se é que ti, que pa min que lle subiron a temperatura a focos. Bueno, pois para rematar, temos unha proposta que facervos. A ver que vos parece. A nosa idea é formar un colectivo de mozas e mozos pola lingua. Pero sen ideoloxías nin prexuizos. Simplemente pois para usar a nosa lingua e para compartila. Exacto, buscamos mozas e mozos paleofalantes e neofalantes para tecer unha rede de lingua. Imos poñer un cancelo, sinto Roberto Vilar, pero hoxe as redes son nosas, un cancelo de a mocidade da lingua para empregar en todas as redes sociais a ver se conseguimos algo. Nós temos case a certeza de que hai máis xente nova falando en galego do que din as enquisas. Bueno, e xa, para ir rematando, queremos agradecer esta oportunidade para falar aquí, diante de vós, do que realmente sentimos pola nosa lingua e do que realmente pensamos sen ningún tipo de problema. Queremos tamén agradecer a asistencia do Club de Debate e pedir que haxa máis actividades deste tipo, nas que a lingua saia das aulas e dos libros de texto, nas que demostremos que temos unha lingua que queremos lucir para falar de actualidade, para reflexionar e para crearnos unha opinión propia tan importante nestes tempos. Bueno, moitas grazas aos que nos escoitastes e aos que dormistes tamén, porque non, home. E non olvidedes asinar no folliña que vai quedar ali, eh? Moitas grazas. Anda, veña.
Pasad pola voz, que nos toca a nos. Contentos, Ala, tócanos a nós, agora disádenos. Tens ganas de falar? Quedaronche do ano pasado ao non falar no Parlamento? Bo, vai por aí, Fátima, anda. Bos días a, bos días a boa todos. Boa tarde, boa tarde. Mira que eres pesada, eh? Que máis te dá bos días ou boas tardes? Bueno. Empeza ti xao. Salam alaikum, ana Fátima Sara, o canazar bel galego. Ai, Fátima, e se falas en galego, que despois moito te queixas de que eu digo bos días en vez de boas bueno, tardes. Bueno, relaxate. Ay. En realidade, o único que vos estaba dicindo en Terilla, o dialecto árabe propio da zona de orixe dos meus pais, é que son Fátima e que son galego falante. Tampouco era tan difícil. Ui, perdón por non saber árabe, eh? Bueno, ti sigue, sí. Vamos ao tema. Fátima e mais eu imos falarvos de multilingüismo e de liberdade. De como os maiores elixen por nós sen ter en conta as nosas opinións e o mínda menos o noso futuro. E, incluso peor, non nos deixan escoller. É verdade que ás veces isto dános liberdade, pero outras moitas é totalmente o contrario. Nosos dous temos historias paralelas. Veredes, ambos nacemos o 23 de xuño do ano 2000, aquí, en Compostela, e as nosas familias residen en Negreira dende que éramos pequenos. Porén, a miña familia é de orixe magrebí, e por iso a miña lingua materna é o terillo. No meu caso, toda a miña familia é galego falante, e ainda para máis, miña nai é profesora de galego. Está claro en que lingua vou falar, no galego. Estamos na mesma aula desde a escola infantil, case nada. Incluso escollemos o mesmo itinerario en bacharelato. Vimos os mesmos dibuxos de pequenos, fixamos moitas actividades extraescolares xuntos, temos moitos amigos en común, e o mellor, ata acabamos estudiando a mesma carreira. Algo increíble, verdade? Mi madriña, como pasou o tempo? É dicir que de pequenos nos levábamos como can e o gato. Canto cambiou o conto. Porén, as nosas vidas son tamén bastante diferentes. No meu caso, considérome magrebí e galega ao mesmo tempo. De feito, hai pouco descubrín que nalgún momento fun neofalante. Non sei moi ben cando, pero debeu ser no comezo da escola. O Terilla pasou a ser a miña lingua familiar, pero o galego converteuse devagar na miña lingua de socialización e pensamento. Foi, sen dúbida, unha ferramenta perfecta de integración. Non fun consciente disto ata ese día no que María nos preguntou cal era a nosa lingua materna e se era a mesma que a nosa lingua de pensamento e identidade. Como podedes ver, mentres para moitos nenos isto foi a escola e un axente castelanizador, no noso caso, estableceu as bases do idioma que imos falar, e no caso de Fátima, ata chegou a cambiálo. Pero en Negreira, isto está a cambiar. Eu teño unha irmá pequena, Iria, nome galego de onde saxa. Ten 9 anos e está a estudar cuarto de primaria. Como, polo tanto, toca a min axudala a estudar. Claro, ali eu doume de conta de que moitos dos libros que solían estar en galego cando nós estudiábamos, agora están en castelán. Ademais, ao igual que min, ela sigue falando galego ca familia, pero cos seus compañeiros fala castelán, igual que moitos da súa clase. E eu aquí quero chegar a unha reflexión. Se miña irmá estando nunha familia totalmente galego falante, e incluso tendo unha nai profesora de galego, está nesta situación, como estarán aqueles que teñan un proxenitor castelán falante? Non mo quero nin imaginar. Bueno, na miña familia pasa algo similar. Miña irmá, que xa está no instituto, fala máis castelán que galego. Dende o meu punto de vista, Brais e mais eu somos máis libres, porque temos máis competencia lingüística en galego e iso non nos fai perder a que temos en castelán. Pola contra, as xeracións máis novas usan o castelán habitualmente e cústalles moito máis falar galego. Daquela, que foi o que aconteceu en Negreira nestes últimos anos? Desde o meu punto de vista, creo que foi o cambio de legislación, pois moitas das materias de educación infantil que solían estar en galego pasaron a ser en castelán. E a etapa infantil é a etapa perfecta para inculcarlle unha lingua a un rapaz, como por exemplo o caso de Fátima. O decreto 79 de 2010 foi unha desas escollas que nos impoñedes as persoas adultas, supostamente polo noso ben, pero que traen máis problemas que beneficios. E explico por que pensamos isto. Baixo unha falsa idea de igualdade, repartíronse as materias en porcentaxes supostamente iguais entre o galego, o castelán e unha lingua estranxeira. Debe ser que quen elaborou o decreto non sabe a diferenza entre igualdade e equidade. Verdade, Cipri?
Aquí, para aclararvos un pouco, Cipri foi o noso profesor de cidadanía e que tamén nos axudou cos textos do Club de Debate. É que, se non me equivoco, debe estar por aquí entre o público. Nunha situación de diglosia e prexuízos lingüísticos, probablemente o máis adecuado sería buscar a equidade, non a igualdade. E aínda así, Fátima, o de igualdade hai no que coller con pinzas, pois a legislación pon claramente cales son as materias que non se poden impartir en galego, as de ciencias. E nós, que somos deste itinerario, queremos saber a razón científica de por que isto é así. Acaso é que, por estar en galego, non se sabe se a parábola sube ou baixa? Ou é que o seno e o coseno non se acaban de entender entre eles? Fátima, ti que vas a estudar matemáticas, axúdame aquí un pouquiño que non o entendo. Bromas a parte, Brais. Como persoa plurilingüe, sigo sin entendelo. Falo en derilla na miña casa. O galego é a miña lingua de pensamento e socialización. O castelán é unha das linguas que domino perfectamente, ou eso creo. Espero que estés de acordo, Ana. Falo francés con boa parte da miña familia e uso o inglés sen ningún problema. Ningúna das linguas que coñezo e uso mingo os coñecementos da outra. Todo o contrario. Podemos aprender as linguas que queiramos, pero desde a nosa. Non vos parece? Fora xa da escola, precisamos máis ámbitos nos que falar en galego. Todos os estímulos que temos hoxe en día están en castelán ou en inglés. As aplicacións, a música, os videoxogos, casi nunca están no noso idioma. Isto, a verdade, é que é moi difícil de cambiar, é casi imposible de conseguir. Pero o que sí podemos facer é facer quedadas nas que os usuarios destas diversos estímulos falen en galego entre eles. Iso estaría xeñal. Eu non son moito de videoxogos, pero está claro que se saen iniciativas desas, Brais, a visibilidade da lingua vai ser moito máis positiva. Moitas veces as cousas que se organizan non están entre os nosos intereses, sen falar das charlas que nos veñen a dar do Instituto. Necesitamos ter lecer en galego, actividades guais na nosa lingua, para que deixe de ser só unha materia que hai que aprobar, se é que aprobamos, María, ou unha canle na televisión. Ei, que o Xabarín Club fixo moito polo idioma. Ou xa non te acordas dos Teletubbies ou do Cuiño Cuiño de Xinchán? O Xabarín, eso sí que foi un bo axente de normalización. Ainda que é increíble que se nos demos de conta do importante que é, porque eso quer indicarnos que nos fan falta máis como este. Por eso, queremos pedirvos a vós que necesitamos máis cousas como Club de Debate ou Youtubeiras. E aquí vos traemos algunhas ideas. Nada de Youwin e máis de Tigañas. As quedadas para xogar a videoxogos, que sexan en galego, por favor. Máis feiras tecnolóxicas, como a Galiciencia, sí, está superfenomenal. Bueno, en sí, encántanos. Pero necesitamos máis, somos moitos e unha sola non nos basta. E o máis importante, que é que necesitamos que nos deixedes escoller o que queremos facer no noso idioma. Necesitamos listas nas que podamos decidir o que facer e non simplemente poder acceder a aquelas cousas que nos impoñen os adultos. Porque nós só facemos o que nos gusta. E se non nos lo dan no noso idioma, non o podemos facer. Estades de acordo conmigo? Podedesnos axudadesnos, podemos contar con vós. E tamén quero contar con vós para traballar a prol da integración real, para que o pobo galego siga sendo xeneroso e tolerante coas demais culturas, para seguir sentíndome orgullosa de ser magrebí e galega. Para rematar, lembrade, Cancelo, tampouco de Land Rover, a mocidade da lingua. Moitas grazas pola vosa atención e pola oportunidade que nos destes de falar neste escenario. Foi un prazer. Vémonos nas redes. Aquí estamos.